Benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos un dos máis, unha noite máis en unha semana máis, esta vez onte hubo derrota, esta vez non hubo máis tres, pero sí que estamos, non os tres. Boa noite, Nelito. Moi boa noite, Darío, moi boa noite, Carlos, moi boa noite a todo o mundo. A entrada de hoxe do Cantina foi un pouco como o estado de onte do equipo en Lezama, a verdade. Un pouco tardía, fría e, bueno, un pouco similar. Así que nada, estamos aquí, un programa máis. A verdade que hoxe non teño ganas ninguna de facer o programa, sinceramente, pero, bueno, hai que dar o callo, non queda outra, Darío. Se non xa se E sabe, ao parenteiro. a 28 de febreiro non entra nómina. Bueno, ás veces xa non entra igual. Non sei se será polo mismo. Boa noite, Carlos, como estamos? Como van estas 28 horas despois do partido? Boa noite, Darío, boa noite, Milito. Como dixo Jardier cando veu aquí a última vez polo Bar da Cantina, lo mejor está por llegar, Milito, pa darche un pouco de brillo a isto. Penso que xa non temos que volver ao País Vasco, que a verdad que se tornou como unha visita Temos que volver. Temos que volver. Que partido nos queda? Irún, é certo, o Estadio Gal. Bueno, pero é ben certo que parece que este mes, pois, ao longo desta tempada, as visitas ao País Vasco complicáronsenos bastante, quitando Zubieta, dúas cousiñas así aisladas máis, e nada, o partido onte, pois, para esquecer, non vamos a edulcorar a situación. Falaremos un pouco das cousas coas que nos quedamos, de aprendizaxes, e nada, facer a previa do seguinte, e que ven unha xeira bastante importante aí cun partido entre semana. Tamén temos que falar algo da Asamblea, que supoño que a xente querará saber algo máis, ou polo menos saber a nosa opinión. Sí, pois nada, comentaremos esa derrota en Lezama, no País Vasco de onte. Falaremos xa pensando no seguinte partido deste sábado en Espiñedo. Como dixo ahora Carlos, pois acabaremos charlando un pouco do que foi a Asamblea Extraordinaria do outro día. Así que nada, Milito, se queres arrancar xa co partido, pois a ver. Sí, bueno, antes de nada decir que vamos facer hoxe unha probatura aí, non? Piloto, por así decirlo. Puxemos aí unha historia en Instagram, se queredes comentar a vosa opinión do partido, iremos vos lendo e podemos comentar ou debatir sobre cousas que poidades poñer vos aí na caixiña esa que deixamos. Nada, partido un pouco, non sei como chamalo, a verdade, que eu hoxe é complexo facer unha valoración e falar dun partido de 90 minutos onde penso que o Arenteiro, salvo quizáis 10-15 minutiños da primeira parte, onde sí que penso que foi un pouco fiel á súa esencia de ir buscar arriba o Bilbao, dese bloque non telo moi abaixo, máis que un bloque baixo, parecía un bloque medio, non, por así decirlo, donde sí que tuvemos un par de arranques con Pascu, sobre todo, aí en un par de contras tamén, creándolle medo ao filial bilbaíno. Penso que foi o único productivo que houve en todo o partido. Creo que do resto non podemos sacar moita cousa positiva, sinceramente. Creo que a intensidade, falaba despois Jaliel en rolda de prensa, non, que non o equipo facendo un pouco de autocrítica, que hai cousas que despois, se queredes, comentaremos da rolda de prensa que a min me gustaron, e algunha que non, a verdade, que non é o normal nas roldas de prensa de Jaliel. Pero, bueno, ele xa comentaba que o equipo non se soupo adaptar ao ritmo que requería o partido. E iso penso que se notou sobre todo que despois falaremos tamén seguramente dele nas notas e demais,
dun medio do campo que estuvo desaparecido prácticamente todo o partido outro día en Lezama. Polo cal, creo que fai unha reflexión moi interesante Carlos ahora antes de entrar, que era, pues, dentro do partido malo que foi, o haber sacado un punto, houbera estado moi ben, que estaba moi pretiño de telo sacado, pero que a realidade é que tamén a comentou Jardiel en roda de prensa, é que o gol se puido agardar moito antes. Creo que Adri fai un bo partido e non era fácil despois de vir de errar o día de Amorebieta e despois dese comezo un pouco titubeante onde ten ese erro na saída de balón cos pés, penso que se repón e fai un bo partido. É complexo de analizalo porque hai certas cousas que non entendí na segunda parte, pareceme un dos peores 45 minutos de Club Deportivo Arenteiro de toda a tempada, inoperante, sin amenazar arriba, víase sempre superado, non sei, a verdade é que me defraudou moito o equipo nesa segunda parte, máis que na primeira incluso, e a primeira tampouco foi, que digamos, demasiado boa. O que fago de resume un pouco do encontro é que mala sorte ou pena por non sacar cando chega o gol no minuto que chega, é preocupación polo reflexo do equipo. E é un pouco a valoración que fago eu pola miña parte do partido e un pouco o resumen así un tanto especial que se pode facer hoxe do mesmo. Non sei que opinades vos. Sí, no, a verdad que é difícil quedarse con cousas positivas da tarde de onte. Todos sabemos que o fútbol, o deporte non é un exercicio xusto, se está ben que se sexa, porque se non, como quen di, pois xogarían os partidos, non? Faríase a previa e un comité de expertos decidiría, bueno, pois este equipo é millor a priori, dámoslle os 3 puntos, ou este equipo ou están moi igualados e dámoslle un punto cada un, non? O Clube Deportivo Arenteiro onte, pois como dixen antes sobre récord con Milito, chegou ao minuto 88-89 un punto no peto, de forma injusta, penso que é algo que non se pode debatir. O primeiro, bueno, a xogada esta que mencionou antes Milito, a contra de Pascu na primeira parte, unha acción moi rápida, pero creo que despois a acción acaba nun remate a porta. De feito, penso que o primeiro disparo pois é unha acción así a contra tamén de Enol, non? Que fai unha xogada. Remata Enol nesa xogada de Pascu, que pasa que se vai por pouquiño fora, así que non vai entre os 3 paus, eso sí que é certo. Pois o primeiro remate a porta, pois se non é ese remate no minuto 80, así que fai unha xogada individual, que hai da banda dereita meténdose hacia dentro e disparando ali un pouco así medio rexeitado do defensa. A verdade que Arenteiro o caudal ofensivo, a produción ofensiva nula, o centro do campo moi incómodo durante todo o partido, o Atleti de Bilbao viña ca lección aprendida, non? Notouse que prepararon a conciencia o partido con esa presión altísima, tanto ao centro do campo como incluso a nosa defensa. Os nosos centrais sufriron moito para sacar o balón xogado e obviamente pois eso repercutiunos en moitos aspectos do noso plantexamento. David Ferreiro tiña que vir moitas veces a recibir entre Solar e Tarsi, e o xogador de Baños de Málaga está bastante incómodo, non é a primeira vez que lle acontece esta tempada. Ferreiro está moito máis cómodo recibindo máis adiante, non? máis cerca de área, e cando sufre Ferreiro, pois é un pouco o termómetro do noso equipo. Non o digo como algo malo que sufre Ferreiro, simplemente para exemplificar o partido pois que nos plantexaron en frente, que foron millores que nós, e ese gol no minuto 89 pois simplemente fixo xustiza ao visto en Lezama. Viña cunha racha moi positiva, que era o que destacábamos antes na semana pasada na previa, con 3 vitorias consecutivas por 2-0, non? Neste 2025 continúan con esa xeira positiva e bueno, os filiais con xente nova cando enganchan ese nivel de confianza, que o mellor pois sumado ao talento que obviamente teñen, pois son rivais moi difíciles de vencer. E como anticipamos aquí na previa da semana pasada, pois o visto no campo nada tuvo que ver ca primeira volta. Incluso con 10 xogadores sufriron moito e perderon aquel partido. Agora tocounos a nós,
dous partidos malos, que penso que é a primeira vez na tempada que encadenamos dous partidos nos que realmente non chegamos a competir en ningún momento, non? O Rich e Lezama, eso para min é o máis negativo. Non sei se pode facer unha correlación en base ao mercado, non? Porque realmente pois a xente todavía ainda non está enchufada, ainda que, bueno, debutou Jaume Cuéllar, pouca participación, Luis Fernández tivo minutos, pero bueno, minutos da basura, pero sí que parece que o equipo ainda non está ben engranado e que nos vai costar darlle a volta a esta situación e a verdad, pois, cuadra no momento dun calendario bastante malo porque sábado Tarazona, entre semana Baracaldo e isto non espera por ninguén. Entón, pois bueno, a ver se o sábado diante da afición lle damos a volta e conseguimos, pois, volver a ser o equipo que están demostrando ser ata hai 2 semanas, que non se nos olvidou xogar ao fútbol, ni moito menos. Sí, eu, xa por comentar un pouco o partido, dá má sensación incluso de que o planteamento inicial podía ser un pouco esa de, bueno, aguantar atrás, porque seguramente se esperaban esa presión alta do Bilbao, aguantar atrás e cos xogadores rápidos que ten o Orenteiro na zona ofensiva, pois cazar algunha. Creo que, bueno, a priori non é mal planteamientos, pero o que pasa que eu creo que ninguén esperaba esa produción ofensiva, esa presión alta que tiña o Bilbao, que era que o Orenteiro era incapaz de facer 5 pases seguidos prácticamente na salida do balón. Na segunda parte, non sei como falaba outro día vendo o partido no descanso, que dicíamos, bueno, hasta ahora, digamos que libramos o arredón do Bilbao, e a segunda parte é o momento de decir, bueno, vos atacaste a primeira, pero ahora estou eu, o Orenteiro tiña pernas frescas ahora sí no banquillo, como Jaume Cuéllar, como Luis Fernández, como para na segunda parte, pois, dominar o encontro e darlle volta a esa situación, pero creo que de novo non o conseguiu. Creo que o Bilbao, con esa presión altísima que facían continuamente, o Orenteiro foi incapaz de xogar o seu fútbol e evidentemente de conseguir rascar algún punto. Sí, eu antes comentaba a Carlos que penso que un pouco a clave tamén do Arenteiro, creo que, non sei se podemos abrir este debate ou non, pero creo que outro día o equipo chegou moi canso físicamente os minutos finales do encontro, e penso que cando tes que roubar o balón tan atrás, comentaba onte que a persoa que estaba vendo o partido na segunda parte, e el decíamos, ao final son moitos metros os que tes que percorrer, quizáis, pois evidentemente, renunciar por un lado esa presión alta, o que te fai é que se non eres efectivo nesas contras, en esas saídas, porque ao final evidentemente non vas poder estar aguantando tantos minutos con esforzos tan grandes de 50 ou de 60 metros. E eu penso que o equipo chegou moi canso a ese final de encontro, penso eu, foi a sensación que me dá. Non sei se algúns xogadores que levan acumulados moitos minutos e están pesando as pernas, se quizáis é un pouco o tema dos novos fichaxes que aínda están entrando pouco a pouco. Tamén entrou Simón onte, que xogou, e falaremos dese cambio, se queredes, que penso que aí é cando Jardiel dá un pouco o síntoma de decir, bueno, pois conformome co empate, non? Nese doble troco que fai, cando creo que quita nese momento, ademais creo que é Ferreiro e non sei quen outro xogamos, Solar, quizáis, que nos sorprendeu a todos, aínda que non estaba facendo para nada bo partido. E despois hai outro tema que quería comentar antes de que comentemos o tema das notas, un pouco que falou en rola de prensa, non? Dando un pouquiño de importancia ou poñendo, entre comillas, de excusa a falta de Diego García, porque evidentemente pois comentaba que xustifica moito a saída de balón de Club Deportivo Arenteiro, é primordial, non? Un pouco para o posicionamento do rival e facelo dudar,
como que se excusaba neso un pouquiño en non poder competir o partido da mesma maneira. Foi un detalle que non me gustou, sobre todo porque Adri López fai bo partido e evidentemente o millón non che pode dar as que xa Diego García, pero sí que é certo que despois cando comenta sobre, que lle preguntan sobre Javi Moreno e sobre Diego Gómez, sí que aí pois botalle unha mau ao resto de xogadores e a plantilla ou non, ou usar roupa e sale a dar a cara por eles dicindo que non, que evidentemente pois son baixas importantes, pero que os xogadores que veñen e os xogadores que están para reemplazalos que son máis que suficientes. Entonces, bueno, non sei que vos parecen esas verbas, é un pouco eso, o tema dos trocos, ese troco en especial, ese doble troco, non sei que vos pareceu. No tocante ás pernas cansadas estou bastante de acordo contigo, Milito, porque na segunda parte comeza mellor o Bilbao Atleti, pero despois hai un impasse aí, despois dos primeiros 15-20 minutos, no que Clube Deportivo Orenteiro empeza a sentirse cómodo, e aí o Bilbao Atleti fai un par de cambios, quita a Indica Buján, que estaba facendo moi bo partido, e mete a Olavarrieta, que a postre para min é do millorciño do cuadro vasco, e despois tamén quita a Azcune noutra banda e mete a Igor Ollono, penso que é. Os cambios por bandas, no das cansadas, os nosos dous laterais, Iano e Jordan, vinos onte bastante imprecisos, especialmente a Jordan no flanco dereito, con non só xa que os dous pois non tuveron moita participación en ataque porque o equipo sufriu moito para sacar o balón xogado e cando pasa eso, obviamente, os teus laterais pois van a contribuir pouco, pero en defensa tamén vinos bastante erráticos e vinos sufrindo ante a savia e a sangre nova dos extremos do Bilbao Atleti. Así que por aí poden ir un pouco ese ruiz final do cuadro local que obviamente pois non soubemos responder. No outro que comentas da rolda de prensa de Jardiel, obviamente non escoitei ou non tuve tempo para escoitalo, pero non, si dixo eso, pois non me parece un gesto tampouco, digamos, pode chegarse a comprender, non? Xusto despois en un pensamento en quente, xusto despois do partido comentar eso, pero era unha cousa que obviamente xa contaban con ela, non? Porque Diego García lesionouse hai 2 ou 3 semanas e hai 2 ou 3 semanas teño bastantes dúbidas de que xa estuveran pensando neste partido do Bilbao Atleti. Entonces plantexouse cas pezas que hai, non? Como se adoita decir, con estes bueyes temos que arar a terra, non? Entón, pois pareceme algo, non sei, desacertado e incluso impropio do míster, non? Sí, perdona que che corte porque con relación do que estás falando e xa continúas, a verdade é que onte vino moi diferente do que o Jardiel, que aínda nas derrotas tú velo e sale cunha faciana evidentemente non contento, porque se nunca estás contento, pero non esa faciana de enfado que tiña onte, que me deu vino un par de veces, de feito, a rolda de prensa deu esa sensación de non estar contento, fixo moita autocrítica e incluso en certo modo indirectamente dándolle un toque aos xogadores, non? De que non estaba satisfeito co traballo feito, non sei se individualizado ou personalizado nadie, pois evidentemente eso xa o sabrá solamente Raúl, pero se vedes a rolda de prensa toparía un semblante, unha faciana un pouco distinta do resto de días, aínda que fosen con derrota. Sí, eu supoño que non quedaría contento ca apatía que mostrou o equipo, non? Porque tú podes ter un rival enfrente que teña máis talento que tú ou que teña unhas condicións ou unhas facultades físicas ese día mellor que as túas, pero obviamente tens que intentar responder con actitude e digamos, que intentando exprimir as túas fortalezas e tratando de minimizar as túas debilidades, e onte pois non foi ese día. Comentaba agora un dos nosos cantineiros no chat, Fran, que obviamente ou que estas cousas poden pasar de vez en cando e non imos a descartar tampouco que sexa unha mala tarde e xa está, pero bueno, súmase todo un pouco, non? A derrota de Amorebieta na semana pasada, a pensar que o equipo pois
vai ter o orgullo de intentar darlle a volta á situación e encontraste cun partido no que é un resultado máis corto, pero no que non fuches capaz de competir en ningún momento. Entón, pois a min deixoume ese sabor de boca algo negativo, non? Especialmente polo gol no minuto 89 bueno, pois o único que podo esperar é que esta semana pois as novas incorporacións pois que a moral do equipo non baixe, digamos, en base a estes dous partidos que realmente sexan a excepción e non a norma e desde xa a pensar no Tarazona. Sí, é que debutaron dous xogadores, pero tampouco podemos valorar No. moito, realmente. Un deles, penso que incluso nin xogou na súa verdadeira posición, porque non creo que Simón sexa ese xogador de banda, que me sorprendeu moito que, evidentemente, un cambio defensivo, pero tendo ou habendo traído a un xogador como Sergi, non? O rapaz do Valladolid B, que non podía xogar, pero bueno, evidentemente o mellor Jaliel buscaba outra cousa a hora de incorporar, e supoño que viría, como vimos nós despois á postre, que esa banda dereita estaba sendo un puñal, creo que tratou de intentar defendela un pouco máis con ese troco. Sufriu moito Jan, pero non só Jan. Como dixen antes, os dous laterais, sobre todo Jordan, vino moi impreciso ao longo do partido. Quizás sexa o peor partido de Jordan esta tempada. Probablemente. Bueno, fala por aquí un seguidor noso, nas caixiñas que deixamos, non sei se o compartides, falta de cohesión e de ideas claras, non? No partido de onte. Non sei se concordades aquí un pouco co noso seguidor. Ou quizás sorprendido polo plantexamento do Atleti. A min deume esa sensación. É que o das ideas claras, quizáis, non sei se é máis de mérito do Alenteiro ou máis ben mérito do Atleti de Bilbao, non? Eu sí creo que o Alenteiro quixo salir un pouco, non a poñer autobús, pero bueno, acceder un pouco o dominio do Atleti de Bilbao e aproveitar esas contras. O que pasa é que creo que se viu excesivamente superado polo Bilbao nese aspecto. Creo que saliron con máis intensidade e con unha presión máis alta do que o Alenteiro quizás esperaba. Bueno, pasamos ás notas, parecevos? Veña. Non sei se queres facer algún comentario máis ou dade nas notas. Imos a la Milito. Pois veña, empeza ti, Carlos, hoxe comeza ti, douche paso. Pois agradezo o capotazo e comezo, pois, como xa medio suxerín antes, dándolle o MVP a un xogador que só disputou realmente a última media hora de partido, o Lavarrieta, no flanco dereito do ataque do Atleti de Bilbao. Podíase lle haber dado tamén a Ndika Buján, que tamén penso que fai un gran partido, e se non estuve equivocado, Ndika non era os primeiros minutos que disputaba o fin de semana, non, xa xogou o sábado co primeiro equipo, que creo que destacabas ti, Milito, en Twitter, penso que chulín a ti. Así que, pois, curioso, moi ben ese flanco do Atleti de Bilbao, tamén pareceume do mellor, pero estou me dando conta de que non empecé por onde había que empezar, que era por MVP. Non pasa nada. Efectivamente, Adri López. A pesar desa primeira acción realmente do partido, na que ten un erro na saída de balón, pois reponse moi ben e na segunda parte fai un par de intervencións de paradas que penso que son de moito mérito e que penso que vir moi ben para a confianza. No gol, pois pouco ten que facer, a verdad, pouca culpa ten, e se estuvemos no partido ata minuto 89, penso que é mérito de Adri López. Para esquecer, pois, todo o equipo, Clube Deportivo Arenteiro, non creo que onte se salve ninguén, quitando pois esas accións de Adri López, e bueno, non vou profundizar máis porque sería tirarlles a ferida e xa falamos amplio e tendido do que pensamos do partido. O incordio, que foi polo que comecei antes, o Lavarrieta, do mellorciño do Atleti de Bilbao, e Romerito Jadriel, pois, segundo suspenso consecutivo, penso que no plantexamento vense sobrepasado polo que plantexa o seu homólogo Arambarri, de salida, e despois pois non ten, ou ben sexa
a cintura para adaptarse ou non ten as pezas ou non considera que ten as pezas no banquillo para tratar de revertir a situación. Entón, pois, eses cambios do Atleti no minuto 60, 70 da segunda parte, incluso lle dan ese rush máis ao cuadro local e non somos capaces de capear o temporal. Entón, pois, penso que o míster onte se ve sobrepasado e eso reflejouse no terreo de xogo no que o Clube Deportivo Arenteiro, pois, a pesar do 1-0 nunca estivo en condición de competir ante un equipo moi complicado. Non lle quero quitar mérito ao cuadro local. Esa presión alta que mantuveron ao longo de todo o partido fíxonos a vida completamente imposible. Pero imagino que algo co que xa contaría o corpo técnico de Clube Deportivo Arenteiro. Antes de pasar ao seguinte das notas, unha cousa que onte me sorprendeu moito, que estaba pensando, dixen, Carlos seguro que tamén está pensando o mismo, ou seguramente lle ronde pola cabeza. Non botaches en falta onte quizáis un pouco a Cruz nesa segunda parte? Quizáis estaba o partido un pouco para él. Sí, ou incluso de salida, porque é algo que xa tiña feito. Bueno, fixo para cando fomos a Segovia, fixo a semana pasada en Urriche. Cando o partido está así algo peliagudo, algo espinoso, pois Cruz parece que sí que nos dá esa Viña Mángel. Sí, no, Viña Mángel a semana pasada falaba así de poesía, non? O poeta de Candás, así dun xeito irónico, pois Cruz ponlle un pouco a contraposición ou sigue esa liña poética de Mángel, non? É un xogador así máis que baixo o barro, e sí que chegado a certo punto pensei, bueno, pois ao mellor con Cruz, pois a cousa cambiaría, pero realmente parece que non estuvo na cabeza do míster en ningún momento, e bueno, eso xa é ciencia ficción a estas alturas da película. Pois sí, señor. Pois nada, veña, Milito. Pasamos a todas as túas. Pareceme ben. Eu, bueno, en certo modo son bastante parecidas ás de Carlos, pero bueno, cun par de toqueciños. No MVP poderíamos poñer a Adrián seguramente, pero quero seguir destacando a figura de Nol. Me parece o xogador un pouco que se salva dos de campo, porque ao final o porteiro fai bo partido, pero non é tan trascendente agora non do estado xeral dese bloque do xunto de xogadores. Entonces quería destacar a Nol porque me volve a parecer o xogador sobre o que o Arenteiro non soporta eses cimentos, é un pouco o xogador que o intenta ou que se bota o equipo á espalda. Entonces, bueno, a verdade é que é un xogador que me está sorprendendo cada día máis, e que, bueno, creo que é un pouco do salvable de onte. Logo, para esquecer, si poderíamos falar como Carlos de Club Deportivo Arenteiro en xeral, pero vou quedar sobre todo con esa batalla do medio do campo, non? Que creo que foi aí onde estuvo a clave do partido, tanto a hora de poder darlle oxígeno a esa presión do Athletic, como a hora de poder ir arriba, non? A buscar un pouquiño máis como eses minutos que antes nomeábamos da primeira parte. Entonces, falo do medio campo en xeral, tampouco quero particularizar en alguén, un pouco o que é a actuación coral deles, non? Creo que non estiveron nesto meto tamén a David Ferreiro, porque o considero tamén un pouco peza fundamental do centro do campo, evidentemente ese triángulo, non, dos dobles pivotes e de David. Creo que nos dan moito e que creo que os días que non están, pois, como se viu onte, sufrimos en demasía. O Incordio, pois concordo con Carlos, poño ao Lavarrieta, a verdade que entra por Buján, que é un xogador que non fai falta comentar nada máis do que di Carlos, que o día anterior estaba xogando ante 50.000 persoas en San Mamés. Entonces, bueno, pois para darnos conta de onde estamos e de a xente coa que nos enfrontamos, non? A verdade é que sí que é certo que nesa segunda parte o extremo vasco, pois fixo un montón de perigo, por ese lado ven o gol que acaba convertendo Ivón, e bueno, pois a verdade é que poderíamos destacar algún outro, pero a min en concreto foi o xogador que máis me gustou onte en Lezama. E Romerito, pois tamén sí que concordo con Carlos, un suspenso, creo que se equivoca en varios aspectos,
personalmente, aínda que evidentemente, pois, visto dende dentro, seguramente non desde Seareiro, dende fora, que sempre buscas que o equipo consiga o millor, pois os trocos de troco non me pareceu fiel o estilo Jardiel, decepcionoume un pouco, pero bueno, evidentemente el se o fixo tería as súas razóns por como estaba vendo o equipo nese momento. Outra derrota, segunda consecutiva, xa non é o resultado, sino un pouco as sensacións destes últimos 2 partidos, nos que, bueno, pois aí está as capacidades de tanto adestrador como, o sea, de Raúl Jardiel como do seu corpo técnico para revertir esta situación e meter Mau, como moitas veces comentábamos nesa primeira volta, que era un adestrador pois que era moi intervencionista nese aspecto e que agora ante unha situación complexa, pois evidentemente seguro que é o primeiro en desexar darlle a volta a isto. Nada, hasta aí as miñas notas. Pois moi ben, moi ben. Creo que concordamos bastante todos. Pois veña, vou entonces para rematar as millas rapidamente vou variar, porque dudei entre Adri López, creo que fixo un partidazo que se consagrou despois deste partido ante o Amorebieta. Ben é certo que na primeira acción, creo, do partido hai un fallo na salida de balón, pero bueno, despois, como decía Carlos, se non fora por el, non chegaríamos co 0-0 ata o minuto 89. Pero gustaríame tamén destacar a outra nova incorporación. Gustaríame destacar a Borge, que sempre me confundo con ese mediocampista. Vale, Piñita, vale. Gustaríame destacar a Borge. Creo que o vi moi seguro aí atrás, cortando balóns dentro da área moi claves, moi a bocajarro. Bueno, gustoume as 4 ou 5 actuacións claves que tuvo aí Borge para salvar o equipo en varias ocasións, así que nada, para variar tamén me gustaría destacar. Para esquecer, vou poñer plantexamento do equipo, non? Creo que o que comentábamos un pouco antes, saliu un pouco a Belasvir a aguantar atrás e o que máis máis rechazo me deu, o menos me gustou foi a capacidade de reacción do equipo, non? De que estaba sendo sometido, estaba sendo superado polo Bilbao e en ningún momento, creo que en ningún momento foi capaz de revertir esa situación, de que sean 15-20 minutos. Incordio, pois a contraposición do para esquecer, o dono, digamos, desa estrategia, Rambari, o adestrador de... Escribí, non é, non, Rambari, sí. Arambari, puxo no revés. Arambari. Xa me parecía, eu estaba dicindo, que está escribindo este rapaz? Non, que cando leí xa me di conta tamén. Nada, creo que comeu a tostada a Jardiel desta vez o que dicía, non sei que o comentou antes, de que cando parecía que, bueno, que o Bilbao podría, digamos, soltar un pouco o acelerador, fixo ali 2-3 cambios que parece que lle deron máis impulso, non? Parece final de partido. Así que nada, evidentemente, mérito dos xogadores, pero neste caso darán vale. Iba a decir algo? No, o Bilbao está facendo un traballo tremendo e impresionante, xa se ve no primeiro equipo, xa comentábamos o debut destes xogadores, bueno, todo o que ten, debuta Sanadi tamén este fin de semana en San Mamés, non? O xogador da nosa categoría. Bueno, que o Bilbao está facendo as cousas moi ben. E destes rapaces, pois seguramente 4 ou 5 acaben na primeira plantilla tranquilamente. Sí, e nada, como a vos, Romerito, doulle un 3, non lle podo dar máis, porque aparte eu aí no minuto 60, 65, cando ves que, incluso 50, 55, 65, cando ves que sale a segunda parte e sigues na mesma dinámica de que non consigues contrarrestar, digamos, o plantexamento do Bilbao, aí o equipo pedía cambios, pernas frescas, algo distinto, non? Tens que probar cosas distintas para conseguir contrarrestar esa presión do Bilbao. Estaba Luis Fernández, estaba Cuéllar, que sí que foi o primeiro en salir, non sei,
creo que aí o equipo pedía cousas distintas. Así que nada, un 3 e nada. Hoxe, como non nos está vendo Jardiel, que xa dixo que cando perdíamos que non solía tomar a dosis semanal do bar da cantina, Ah, sí, eh, dixo eso, non me acordaba. sí, sí, creo recordar que decía que cando perdía que non tiña moitas ganas de ver. Vaya ver que mandar o enlace logo para que o vexa. O que vai o que está ben que non nos vexan é desde terras vascas, porque non vos os dous, sino os tres estamos empeñados en decir o Bilbao, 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 e xa sabemos como son según que cousas Sí, os aficionados sí, sí, do Atleti. sí, totalmente. Athletic Club, Incluso Athletic Club, Athletic Club. onte na introducción os dous comentaristas, un era catalán, creo, porque lle chamaban Carlas, e o outro, pois non sei de onde era, empezaron ali a falar un pouco, en FEF Televisión, refírome, empezaron ali a falar un pouco da filosofía do Atleti, non? E sacaron, non sei moi ben como era o fío argumental, sacaron o nome de Santi Ezquerro, aquel dianteiro que despois acabou no Barça, Mítico. que era rioxano e tal, e, bueno, empezaron ali a falar sin saber moi ben do asunto, e despois mirei só porque xa sabía o que me iba a encontrar no hashtag oficial do partido Atleti de Arenteiro, fun alá e xa había 4 ou 5 aficionados do Atleti, entre eles o periodista e xornalista Jaime Ugarte, que é un xornalista de Sí, boxeo de Marca, pois sí, sí. comentando, rajando xa dos comentaristas, valga a redundancia, bueno, que non falar da filosofía do Atleti se non se sabe, ou que realmente que é mellor calar cando non Cando non tes nin idea. cando non ter nin idea. Entón, pois, menos mal que non tenemos a ninguén, porque non se furían a tamén a los Se no, eso te iba a decir, se nós podemos falar de fútbol, os eso comentaristas mesmo. seguro que estaban preparados para falar de eso. Bueno, un pouco xa un pouco para pechar o que é o postpartido, un pouco unindo o fío de para esquecer do plantexamento de Darío, coméntanos aquí tamén por Instagram outro seguidor, se pode ser que ese plantexamento de Jardiel fora por falta de confianza no novo plantel. Non sei que pensades, e No, con non isto creo. pechamos. Non Non sei creo. se eu non sei se tanto falta de confianza como a falta de, digamos, físico da nova xente. Si, eu penso que non, porque senón, vamos a ver, estarían indo en direccións contrarias, tanto o adestrador como a dirección deportiva. Bueno, pois sempre sabido un pouco cando falan un de outro en rolda de prensa, mismamente creo que foi en rolda previa ao partido deste fin de semana, Sí. preguntábaselle polo tema de que si era de Sí, que que antes si a les que dixera que que se tiña atribuía culpa, derrota, no, eso mesmo. exacto, Sí, tiña culpa do outro día da Morevieta que non é que bueno, que lle lanzou un capote, non? Nese aspecto inculpándose, entonces non creo que sexa eso porque senón non tería moito sentido. A mí sí que me sorprendeu o tema dese troco en especial ou que Luís Fernández non disputara máis minutos, pero bueno, quero dicir, son xa cousas do míster e penso que non creo que sexa motivo. Nada máis, non sei se queres comentar algo máis do partido. Eu non, Penso que eu nada máis teño. penso que xa lle dimos un bo repaso. A verdade que sí. Bueno, pois nada, quedamos entonces emplazados rapidamente, metemos a intro da previa e xa pasamos ao seguinte partido, partidazo que é este sábado no Espiñedo, sábado ás 5 da tarde, 15 de febreiro, Arenteiro, Tarazona.
Pois aí vamos, xa polos seguintes 3 puntos, hai bo plan de fin de semana, hai bo plan de sábado, día de feira no Carballiño, podese salir a tomar, a degustar o bo pulpo e despois do xantar, de sobremesa, temos aí ás 5 da tarde o bo fútbol, non? En Espiñedo. Non sei como vedes o próximo partido. Pois podemos pensar que Tarazona, non? Mentalmente pensar que equipo da nosa liga ou bueno, que está un equipo para loitar polo descenso, e a verdade é que non. Vámonos topar cun rival outra vez moi duro. É que é a mesma tónica desta liga. Porque ves un pouco o rendemento do Tarazona e para min está sendo moi superior do plantel que ten e do que vin sobre todo nese primeiro partido de Liga e un pouco o moito que lle seguín o Tarazona. Sí que é certo que están tendo unha figura moi destacada, que é o dianteiro Adri Fuentes, que estáse saindo en Tarazona, leva 10 goles marcados esta tempada, xogador que creo que nas últimas 2 campañas non había metido un gol, é dicir, que estaba a facer moi ben, e é un equipo que levaba hasta este fin de semana os 4 partidos anteriores puntuando e en 3 deles gañando. Outro día creo que perden, creo que a victoria, o sea, a derrota non é xusta del todo, polos cachos que vin do partido, evidentemente non puiden ver os 90 minutos, pero vámonos a encontrar un equipo moi correoso, un equipo que adoita moitas veces xogar con línea de 5 ou seguramente case sempre, que xoga sempre con 2 referencias de arriba, unha delas pois o mencionado Adri Fuentes, e que se le van reforzado neste mercado de inverno, sobre todo na parte de adiante, porque tamén tiveran aí atrás a baixa de Cubillas para toda a tempada, un dianteiro bastante importante para eles, e bueno, pois un equipo que nos vai poñer as cousas moi complexas. A última derrota que teñen fora da casa é no Toralín, desto xa o 20 de decembro foi. É dicir, non vai ser un partido fácil, que bueno, teñen xogadores interesantes, pero que o importante deste equipo un pouco o esforzo defensivo, o sacrificio, bueno, o que é un equipo, non, por así decirlo, é que creo que vai ser moi complexo, sobre todo polo momento no que ven Club Deportivo Arenteiro. E non sei hasta que punto está a confianza dos xogadores ahora mesmo, un pouco, sobre todo non porque evidentemente non se lle esqueceu a xogar o fútbol o Arenteiro, como falabades antes, pero creo que un pouco as dúbidas dese mercado, onde, bueno, foise xente importante e chegou outra xente nova e quizás poidan existir esas dúbidas que poideron existir a comezo de tempada, non? Con esos primeiros 3 partidos nos que non consigues a victoria, pero bueno, penso que o Arenteiro debería de gañar o sábado por condicións, por xogadores e demais, pero que non vai ser un partido doado, eso xa volo garanto dende xa. Só hai que ver a clasificación, non? Que nós, pois, estamos aquí ou chegado a certo punto chegamos a fantasear con cotas maiores, que ainda podemos seguir fantaseando, eso non lo vai quitar ninguén, pero como Tarazona marcha con 3 puntos de Espiñedo, adiántanos na clasificación. Ben, é certo que temos un partido menos, pero bueno, isto fala moito e ben do temporadón que está facendo o Tarazona. Temporadón. Eu estuve en Alí na primeira xornada de Liga en Tarazona de Aragón en agosto, é un pueblo moi pequeniño, é máis pequeno co Carballiño, creo que son 9.000 ou 10.000 habitantes, pero é un pueblo onde debe haber bastante, ou polo menos bien bastante tecido industrial no polígono local, debe ser un sitio de cartos e deben estar invertindo ben no equipo. Eu daquel primeiro partido, facendo memoria antes, cando viña para casa no metro, acordábame do centrocampista de Yannick, que a verdade destrózanos aquel día, non sei se vos acordáis, que aparte debutaba co Tarazona despois de fichala e fai un auténtico partidazo coméndose a
especialmente a Solar. Teño recordo que Solar aquel día sofre moitísimo na media punta e agora Viña non está xogando tanto ao final. 12 titularidades, pouco máis de 1000 minutos. Entón, pois, bueno, un equipo que diría que segue que un camiño paralelo ao Club Deportivo Arenteiro, un pobo pequeniño, pero bueno, que están facendo ben as cousas e que eu a comezos de tempada pois tiña na miña quiniela para estar abaixo nos postos de descenso con aí 2 ou 3 plantéis máis e a min está me sorprendendo moitísimo e como dixo Milito, fora da casa son un equipo moi fiable, entón vai ser un partido complicadísimo ponderando eso e ponderando a baixa confianza ou a baixa moral coa que intúo que van chegar os nosos. Si, eu a verdade que o Tarazona non foi moito nesta temporada, pero como di Carlos, non, un equipo que, a pesar de ser dun pobo pequeno, posiblemente de recursos pequenos, un dos máis baixos da categoría, pois aí está. Aí está na clasificación, hai un saco de equipos metidos aí na zona media, digamos, da tabla entre o descenso e os playoffs. E veremos de que nos deparará o sábado. Non sei se vos pensades que Jardín fará algún cambio con respecto ao 11 deste pasado domingo. Sí, eu coido que sí que vai facer algún couto toco, un polo menos, eu diría que un par deles facilmente. Eu penso que lle vai dar entrada, por exemplo, a Cuellar no extremo dereito, en posición natural, digamos. Estes 2 últimos partidos sufrimos moito, probamos con Pascu nas 2 primeiras partes de partida, digamos, non é a súa posición natural, ata agora viña xogando no flanco esquerdo, e quitando accións aisladas, pois non ten o mesmo nivel de participación que cando xoga no seu lado. E despois na portería, si se recupera Diego García, que penso que vai unha boa evolución, pois seguramente sexa da partida tamén. Eu vexo por lo menos dous cambios, dous trocos. Non me acordaba dese tema tamén da portería, que seguramente poida voltar Diego. De feito, outro día sorprendeme, bueno, creo que foi convocado neste partido, estaría no banco seguramente, porque Jaliel mencionaba que non tiña baixas, por así decir, os dos xogadores que tiña a súa disposición, non? Seguramente non quixeron forzar, esperar unha semana máis. Sí, seguro. E bueno, falando un pouco tamén do Tarazona, un pouco de mala sorte tivemos esta semana porque tiñan varios xogadores apercibidos, creo que 4 cheguei a contar, e dos importantes, e ao final, bueno, perden a un xogador por expulsión, que é Vadik, que é un dos centrales, bueno, sou o central máis titular, creo que vai ser unha peza sensible para eles, ou unha baixa sensible, mellor dito, esa peza, e bueno, pois ao final tampouco estamos tendo esa pizquiña de sorte, que non é ninguna excusa, nin evidentemente, pero bueno, cando o mellor tes 4 ou 5 xogadores aí apercibidos, sempre agardas que poidan dar a baixa algún por aí. E bueno, eu tamén son da opinión de Carlos, que creo que podemos ver cambios o sábado no conxunto verde. Eses dous, polo menos, penso que estou de acordo contigo que se poden facer, e ao mellor algunha sorpresa máis que poida haber por aí, quizás. Pero sí que ao mellor fai falta ao mellor unha volta de folla, por así decirlo, non sei, algo que revolucione un pouco outra vez ese avispero, non? Eu estou de acordo con Carlos, eu creo que vai ser Cuellar titular pola banda dereita. Non descarto incluso no centro de campo, aparte dos dous cambios que xa mencionei, aí no centro do campo fan diría que se tuvese que apostar, Tarsi para min é insustituible a efectos prácticos. Non sei se lle dará entrada, por exemplo, a Cruz en lugar de Solar, por exemplo. Poden ir por aí un pouco os tiros. Sí, tamén. Non estuvo moi fino o Martín. No, a verdade que está un pouco desaparecido, non? Ao mellor foi culpa nosa de traelo ao bar, pero bueno, non creo, evidentemente. Pero sí que ao mellor está un pouco baixando un pouco ese nivel que mostrou durante, sobre todo, a parte da primeira volta,
E, bueno, eu achaco mesmo que falaba un pouco antes do tema físico, que ao final xente que está xogando moitísimos minutos, incluso tal se outro día creo que non sabía un pouco donde estar, por así decirlo, intentaba o mellor estar a todo, non evidentemente non das estado a nada porque sempre chegas tarde a todas as axudas ou intentando tapar carencias, non, do equipo outro día, e creo que se nota un pouquiño desa falta física, quizás pois o mellor facía falta darlle unha volta de folla ao que é ese 11 habitual e intentar facer outras cousas, quizás. Non sei se é o momento de facer experimentos ou non, pero ao mellor despois salen así feitos como con gaseosa, pero bueno, creo que Arenteiro ten mimbres de sobra e esperemos e agardemos que os xogadores que chegaron neste mercado de inverno empecen a sumar un pouco, non? Por así decirlo. Eu espero que veñan máis pezas, falando todo un pouco tamén na xencia libre, digamos, polo menos un central, e se ven despois outra peza do centro do campo para arriba, pois tamén sería, penso que benvida, porque fai falta competencia aí, a verdad, que penso que se nos está notando moito, e agora pois ven un tramo complicado, pero despois en maio, cando nos xoguemos as cousas de verdade, que ojalá teñamos que xogar partidos importantes, pois vai nos facer falta ter ese fondo de armario. E xa vai ca transición rápida, porque máis ou menos o 11, pois máis ou menos o mesmo, manejando estas 2-3 sustitucións que falábamos, pois vou empezar ca Porra, eu xa tamén, para continuar un pouco ou para darlle a volta esta de ánimo, pero non moito. Creo que vai ser a primeira vez que nun partido da casa, desde que empezou o proxecto alternativo do Bar da Cantina, vou apostar por un empatiño. Eu, como di o famoso dito, firmo o empate, e bueno, a ver se marca algún dianteiro, non? Para seguir fomentando confianza e para que se enchufen, así que vou dicir 1-1 o sábado en Espiñedo. Dalle, Darius. Pois eu creo que vamos pasar un lindo sábado de fútbol e pronostico un 2-0 para o Club Deportivo Arenteiro. Pois ti decías antes, Carlos, que non ven un calendario sinxelo, non? Por así decirlo. No. Falabas de Tarazona, Baracaldo, non? Eu a verdade que quero lle dar unha volta a este tema, non? Os xogadores veñen de 2 derrotas, coido que porque, bueno, un pouco vas sabendo un pouco como esta xente, vas los coñecendo un pouquiño, e penso que ao mellor teñen ganas de reivindicarse. Se digo a verdade, cando tú perdes 2 partidos seguidos indo fora da casa, indo a Bilbao, ese Bilbao, no, que levas 4 derrotas indo a eses partidos en Vizcaya, creo que non pode haber mellor maneira de resarcirte que con 2 partidos seguidos na casa, co apoio da túa xente. Entonces, bueno, eu quero ser optimista. Outro día pois non contaba ca victoria en Lezama, xa din un empate a uns, me parece que fora, pero creo que o sábado o Arenteiro quero e desexo, son máis ben os desexos, que volva a senda da victoria, que nos van regalar unha boa tarde de fútbol, que creo que os xogadores van vir con ganas de demostrar o que cada un deles e o que é este Arenteiro, e sobre todo Jardiel o seu corpo técnico. Entonces, eu vou dicir 3-0, que vamos a gañar o sábado. Gañar o sábado e recuperar o gol average, porque recordemos que aquel partido na primeira jornada perdíamos 2-1 en Tarazona. Bueno, máis que un 3-0 vou dicir un 3-1, porque creo que o partido vai estar máis complexo. Vou dicir un 3-1, dou un pasillo atrás. Digo 3-1, hai hasta o minuto 70, 75 e despois revolucionando neses últimos minutos, pero Ojalá, bueno, o gallá. Ojalá me equivoque eu ya acertei de vos, pero xa vos digo, estáme tocando un pouco a época pesimista en base ao visto estes 2 partidos, e como bien dixeche ti, Milito, non hai mellor forma de darlle a volta que nestes 2 na casa, pero sin olvidar que despois a semana que ven toca visitar Barcelona tamén. Entón, cuidado, ven un momento do calendario complexo. No, creo que é clave. Creo que ven un mes de febreiro no que vas a saber se vas a estar mirando para arriba definitivamente ou se vas a estar mirando
por zona media ou para baixo. Quero decir, creo que é o xusto mes nestes 3-4 partidos seguintes que se vai un pouco abrir as diferencias e un pouco o sino do que polo que vas a loitar na competición. Pois nada, hai que dar nas porras, veremos o que pasa o sábado de feira no Carballiño e a ver se podemos celebrar 3 puntiños como Dios manda. Así que nada, pasamos entonces xa a este tramo final, sección novas, especial post-asamblea, que vos parece? Pareceme perfecto para acabar o programa. Pues veña, vamos alá entonces, con esa sección novas. Pois aí estamos, última parte do programa e como non, temos que falar desa asamblea extraordinaria que hubo xoves 6, esa asamblea quizáis a máis importante da historia do Arenteiro, polo menos ata o momento, o que si foi a máis numerosa, se non me equivoco. Bueno, ti estiveches ali, Melito, tanto Carlos como eu non tuvemos o placer de asistir á asamblea, pero, bueno, eu si tuve o placer de escoitala. Os meus contactos dentro dese auditorio municipal Manuel María e conseguín pois un pequeno extracto, digámoslo así, e bueno, escoitei a asamblea, non sei, basicamente o resultado a favor dese comezo de tramitación da SAP. Bueno, deu a sensación de que había moitas dúbidas entre o público, pero que tampouco se prestaron moito a, digamos, a preguntar, tampouco hubo excesivas preguntas, pensei que iba a haber moitas máis. Evidentemente o resultado foi, o sea, digo evidentemente que non hubo dúbidas en canto ao resultado, creo que foi 160 e pico votos a favor e 9 en contra, se non me equivoco, así de... O 92% votou sí. Exactamente. Nada, eu o que sí que dei sorprendido era non sei chamarlle, sí, pouca transparencia, non? Pensei que despois de prácticamente 2 anos sin dar as contas, sí se iban dar digamos, a contabilidade de ingresos e gastos, non foi así, deron unha información un pouco escueta, non? Así de por encima de gastos do club, sobre todo falaron moito dos gastos do club que tiña, 39 empleados en nómina, gastos da escuela, 150.000 euros do campo, bueno, deron información... Pouco me parece o do campo, falando un pouco en general. Sí, non sei, eu non sei o que poden gastar no campo, pero podería ser tranquilamente, non sei. Pero a mí sorprendeume que non deron ningún tipo, non deron as contas como se daban hasta a última asamblea de ingresos por partidas e gastos por partidas. Deron así, bueno, unhas pinceladas por encima. De feito, un socio estuvo moi acertado que lle preguntou que, bueno, estuvo moi ben a pregunta, non? Porque despois de falar de que era moi complicado, porque non se podía adquirir cartos non sendo staff,
todo eso, e que deron a cifra de que o socio era non era nin o 20%, non era nin, o sea, era o 5% do, o sea, digamos, as aportacións do socio cos abonos non chegaba nin ao 5% do presupuesto Sí, total do equipo, o 5%, sí, o sí. 5%, sí. Entonces un socio preguntoulle que entonces como se chegou a ese presupuesto, de onde viñan esos ingresos. A contestación de Argemiro do presidente foi, bueno, pois con pagos de transferencias. Pero evidentemente o socio preguntoulle 2 ou 3 veces que de onde viñan, cales eran, que patrocinadores, bueno, pues non se deu esa información. Evidentemente non se quixo dar, non sei os motivos, pero bueno, non sei, a mí nese sentido sí que me gustaría que houvese máis transparencia. E aparte, o sea, gustaríame que se normalizase un pouco o tema. Tampouco vexo non sei, non lle vexo problema a dar tanto gastos como ingresos. Desde hai, pois, 500.000 euros de deuda, pois hai, non, para mí non, a priori non hai problema, non? Que esa información creo que sí, aos socios sí que lle debería dar. Bueno, isto falo de, independientemente da opinión que teñas a favor ou en contra da SAD, non quero dicir nada con respecto a SAD. Referíame a información de contas que de esto nos vimos queixando prácticamente ano e medio. Así que, pois nada, máis do menos. Non sei se você queredes opinar algo a favor do tema da SAD ou en contra. Eu entendo que con este tema que tú nomeas, a ver, evidentemente aquí somos libres de falar o que queiramos, eso por primeiro, que nin descontado, non? Cada un é libre aquí de falar o que quere, e eu evidentemente penso que, pois que estou de acordo contigo no tema de que os socios deberíamos de sabelo, e de feito estou seguro, ou quero estalo, pero bueno, tampouco poño a mão no fogo, de que se tú vas como socio de Club Deportivo Alenteiro e pides eses números, tenchos que dar, sí ou sí, pero evidentemente creo que algo que non se quere que se sepa por as próximas accións que se van facer de SAC, os seus motivos terán, non trato de xustificar en ningún caso que non dirán as cifras. Eu entendo que algo sucede ou algo pasa aí para que evidentemente te cales a boca, non te sabes quizá o pastel tan grande que poida haber e que a tarta sea pequeniña por dous motivos, principalmente pois para os teus socios a hora da votación e segundo, pois para os posibles inversores que poida haber, pois sexa un pouco non como alexalos ou afastalos desas inversións propiamente ditas, que evidentemente eles despois o sabrán ou que sexa, pero de cara ao público, pois eu entendo que o mellor non poida quedar ben. E repito, con isto non xustifico en ningún caso. De feito, outro día, como ti ben nombrabas, se foi a asamblea con máis afluencia de todas as que polo menos eu levo visto nestes últimos anos en Club Deportivo Alenteiro, asistindo a cada unha delas, pero a verdade é que eu, no meu caso, xa non participei, un pouco sabendo que o como se palpaba no ambiente todo o que estaba a acontecer, é porque esperaba un pouco máis de, non sei, de certo sector crítico, que a verdade é que sorprendentemente pouco apareceu outro día na asamblea, non? Eu o que máis... No, dalle, Darío. No. Xa falei. No, o que máis me sorprendeu primeiro foi que eu pensaba que xa se iba a decidir absolutamente todo o xoves, e xa iban salir polo menos o nome ou nomes dos interesados en invertir en Club Deportivo Alenteiro, e realmente parece que o do xoves teño que dicir que eu non sei como funcionan estes procedementos, e non sei que mecanismos legais hai que facer ou que mecanismos legais non hai que facer, pero eu imaginábame que o xoves tiña o medo de que a xente iba a ir ali, íbanselle presentar 5 minutos dunha cousa rápido a correr e mal, e a xente iba a ter que decidir, sí, a xente iba a ter que decir que sí ou que non, e xa estaba o asunto.
Entón, pois, non sei moi ben por que se tuvo que facer o deste xoves. Seguramente haxa unha razón de carácter legal ou de carácter social. Bueno, haberá unha explicación seguramente que descoñezo por completo. E despois o segundo que me sorprendeu, que daí seguramente tampouco mo saiba resolver porque non estuvo ali, foi que eu lin na región o día seguinte que daban o dato de que había de primeiras, pois, 220, 230 socios que entraron. Pero tú se sumas os votos, houve en total un total de 181, 182 votos, penso. Escribía Garrote no panfleto local que dicía que esa diferencia, non, entre os 180 votos e os 220, 230 socios, que moita xente xa marchara do auditorio antes de facer a votación. É isto certo? É isto non? É que a Porque min... se de ser certo, Sí, pareceríame bastante sorprendente, a verdad. Sí, sí, sí. sí que houve xente que se marchou en medio da asamblea. Non sei os motivos, non sei exactamente que número de xente, ou incluso mellor houve xente que estaba ali e non votou. E non levantou a Non No, cartón, levantou. digamos. pero bueno, corregidme se non estou no certo, Mirito, pero a mí tamén me sorprendeu ese detalle. O que pasa é que cando escoitei, bueno, estaba falando unhas cousas e non tampouco podía pararme aí e darle para atrás e tal. Pero cando escoitei ese detalle, el antes de facerse a votación, pois dixo que había que se registraran 232 personas, se non mal recordo, que accederan á asamblea, é dicir, 230 personas, vamos a redondar, 230 con dereito a voto, e despois que despois da votación, cando, como di Carlos, cando se produxo o resultado, pois contaron 160 e pico a favor, 9 en contra e 5 abstencións, por decir algo, unha cousa así, e dice, bueno, hubo 7 personas que non votaron. Non sei, creo que se deixo eso. E eu tamén me quedei un pouco, bueno, pois, sorprendido, pero dixen, bueno, igual non entendín ben algunha das cifras. Non sei, algunha cifra puido bailar ou algo. Eu xa vos lo digo, tamén estaba na zona próxima á porta que hai do lado dereito, non? Se miras cara ao escenario, que é esa portiña, e aparte tiña ali no fronte tiña o trípode e andaba indo cada 2 por 3, tampouco iba fixando moito se salía ou se había menos xente. Sei que algún socio sí que saliu, porque se comentou ali, non sei por que ou en que momento ou se lle pasou algo, non sei, pero bueno, eu digo vos que estiven ali que vamos, que xirabas a cabeza e veías, pois, non sei, por cada 15 ou 20 papeletas verdes unha vermella, non? No, a maioría foi apabullante. Eso non hai discusión. Explico vos como era a entrada, ti entrabas, había unha cola, e bueno, incluso se xeneraba unha entrada, non? Co teu código QR, escaneábalo na entrada, escaneábancho, e dabancho unha entrada como de partido, non? Sí, eu imagineime que era que o procedimento iba a ser así, porque senón facilmente podían impugnar a votación se non chegan a pedirle carnet, por exemplo. Non, evidentemente. Bueno, si que a votación un pouco rudimentaria, non? Con 3 cartulinas que che daban a entrada, unha verde, cosí, un pouco un mensaxe subliminal, a vermella co no, un cartón en blanco, por se querías votar en blanco tamén, que era Non sei, a verdad que, obviamente, sin conocer os mecanismos internos, reitero, parece que eu esperábame outra cousa o xoves. De feito, creo que chega a certo punto escribironme por WhatsApp un amigo que acudeu a convocatoria e díxome que desde o escenario estaban dicindo algúns esperábanse que hoxe apareceran os inversores por aquí. Pois, bueno, eu esperábame que os inversores apareceran, a verdad, porque eu imaginábame que ibanse presentar o proxecto e que iba a quedar todo finiquitado o xoves, porque máis ou menos así é como venderon un pouco o pouco que venderon, vamos, que incluso na región pois houve un artigo non o propio día, sino 2 ou 3 días antes, que creo que se titulaba O futuro pasa pola SAD ou algo así,
que debía ser un artigo que viña desde dentro do clube, porque esa é a postura que defenderon desde o principio. Eu non escoitei todo o audio que nos conseguiron os nosos contactos, como dixo Darío, pero escoitei aí 15-20 minutos ao comezo, máis ou menos era a película o mensaxe que trataban de comunicar aos socios, que a situación non é máis ou non se pode soster si siga este ritmo. De feito, as proxeccións de perdas económicas son astronómicas para o que estamos acostumbrados en Club Deportivo Arenteiro, que obviamente hai que facer un cambio, e un pouco quedas nesa encrucixada que bueno, agora veremos como é a seguinte asamblea. Bueno, non será asamblea, pero a seguinte convocatoria, que non teño moi claro cal vai ser a dinámica a facer, pero eu imagino que se presentara alguén cun proxecto, cunha idea, digamos, plan. Eu coméntoche un pouco o que se votou outro día. O que se votou outro día simplemente foi o inicio, non? Por así dado. O permiso por parte dos socios para a directiva inicia os trámites. Ahora vai volver a outra asamblea en X tempo, uns meses, supoño que o mellor cadrando co final de temporada, máis ou menos, me imagino, na que virán con ese proxecto xa un pouco desgranado co capital que se vai solicitar, co tema das accións, os turnos, etcétera, etcétera, o que se vai mandar, supoño que o CSD, por así decirlo, non? Xa un pouco máis explicado e pormenorizado para volvelo votar se todos están de acordo. E dai, pois, evidentemente, pasará o CSD, despois, pois, supoño que, como lle pasou, creo que foi hoxe, non? Ou onte, ou nestes días a Segoviana, que se lle respondería, se lle daría luz verde ou non sei cantos meses ese proceso, se son 6 ou 7, ou os que sexan a partir de que o mandes, non o sei, pero bueno. Bueno, eu quero pensar que en calquera caso, se Club Deportivo Arenteiro activa estes mecanismos, é porque xa teñen algo falado por detrás. Refiero, non é unha cousa que... Sí, no, eso dixeron, non é? Evidentemente, sí, comentar. Que estaba en contacto con xente que estaba interesada en invertir. Bueno, pois está polo Arenteiro. Pero falou tamén... Eu dudo moito, o sea, non van a levar ningún inversor tampouco na seguinte. O que levarán será o proxecto, o capital, bueno, estou contando moi ben deso, non? Pero co capital recaudado ou capital... O que hai que recaudar, o capital social que habría que recaudar. De apertura, e despois co que falaba Jimino, das condicións, con que condicións se traspasará esta SAD, pois co tema de xogar sempre en Espiñedo, que o domicilio fiscal teña que ser sempre en Carballiño, blindar a base o femenino, bueno, pois toda esa serie de cosas. De feito, tamén comentaban de introducir, neste caso, no tema do Carballiño, introducir o ente público como é o Concello para que un ente público tivera a potestade de decir, pois non, ou sí, se pode ir o clube do evidentemente, pois o Concello nunca querría nese caso, non? Entonces, bueno, falou dunha serie de cláusulas ou condicionantes a estipular nun posible estatuto, nun posible borrador, ou por así chamalo. E, bueno, sí que é certo que eu volvo a decir o que dixo Darío, que se me quedou un pouco curto en canto a cifras, en canto a máis información, que podo entender, por outra parte, os motivos ou o motivo polo que se le pode levar isto con ese secretismo. Deu cifras aproximadas de posibles desfases a final de tempada, onde falaba do millor chegaron 600.000 euros, etcétera, etcétera, pero bueno, tampouco se deixa fixo. Eu creo que hasta beneficiaría neste caso porque pos en valor a cantidad de gastos que ten o club. 39 empleados, a cantidad de gastos que terá o club de desplazamientos do equipo, de gastos de... Bueno, pois, eu creo que por aí valor. Non me refiero de que colla, non, pois este patrocinador puxo tanto, evidentemente que non. Ni se facía antes, ni se vai fazer agora. O que está claro que hai ou según comentan, empezaron en agosto proxectando un presuposto de 2,4 kg, ahora baixaron, supoño que axustando a 2,2 kg,
falaba da cantidad recaudada por socios, que era de 135.000, en torno a ese 5, que é un pouco máis do 5% do que se recauda, pois evidentemente aí hai preto de 2 millóns de euros, sacando evidentemente axudas públicas, etcétera, etcétera, que ao mellor pois hai un desfase de moitos cartos que veñan como veñan, pois aí están que, bueno, pois, que entendo que non é de recibo, decir, ou non o sei, eu é Bueno, que quero pensar, sin sí, sabelo, bueno, non? É ahora o que xa dixo, poñen... é o que dixo César cando veu por aquí, César Laje hai un par de semanas, non? Que dixo que se xuntas no desglose de contas as dúas, tres fontes de financiación que pode ter o Clube Deportivo Arenteiro nesta categoría, digamos, na súa confección actual, pois chega a unha cantidad que seguramente rode o millón e pouco. De aí ata 2 millóns e pico, pois hai que cubrir todo eso e como din por aí, milagros a Lourdes. En calquera caso, estaría ben intentar traer a alguén que saiba máis do asunto, alguén de dentro, non? A ver se nas próximas semanas podemos traer a alguén de Clube Sí, Deportivo Arenteiro, mesmo a Uxío, o director xeral, sí. ou alguén que estupera metido nas negociacións para que nos informe aos seareiros dos futuros acontecementos e máis ou menos unha escala temporal de que podemos esperar nestes meses vindeiros. Sí, de feito, bueno, hoxe tratamos de traer o Xío, non puido ser por asuntos do director xeral, que, bueno, xa sabe que está máis que invitado e seguro que en breve traerémolo, ou mellor, pois non pode ser dunha maneira, será de Estaría outra. redactando a carta ao CSD xa. Pois non o sei, non o sei, non o sei, a verdade. E nada máis, bueno, despois comentaron un pouco o tema de Espiñedo e de o tema da Uceira, non? Que están aí cas dúas vías abertas, ao parecer, polo tema do Concello. Sei que hai uns problemas aí para o tema do chao de Espiñedo, non? Digo de Espiñedo, da Uceira, perdón, que se está retrasando máis da conta, e que, bueno, que en todo caso ese campo o máis probable que sexa municipal, evidentemente, así o comentaba. Despois diferentes financiacións se busquen igual no ente público ou no ente privado, e un pouco, eu xa che digo, eu quedeime un pouco con ganas de máis, non? Pensei que iba a ser unha asamblea moi intensa, de moita duración, Eu tamén. de moitas cuestións e demais, pero sí que é certo que a resolveu moi ben, tanto primeiro Xan, con ese discurso que fai, que evidentemente eu estaba comentando que a persoa que tiña ao lado na asamblea, era un discurso pois un pouco do preludio do que despois comentaría o presidente, non? Un pouco deixándolle o terreo feito, non? Falando deses esforzos do club, do plantel, como vos dixechen, desde 39 empleados, e creo que solventaron ben eles a papeleta, pero sí que é certo que creo que me faltou máis, non, por escoitar, por así decirlo, po resto dos socios. Que, bueno, que Sí, tamén vos digo unha cousa, que os socios, calquera que quixera preguntar o que fora, pois estaba aí sí, ao é que seu a mí momento. quizás Me foi o refiero que que, máis me sorprendeu, sabes, que quero non decir que houvese máis preguntas. nin tanto por uns nin outros, sabes o que quero decir? Ou incluso se che dá vergonza, pois acercarte despois a Argimiro e preguntarlle calquera cousa, ou a Xan, ou a quen fora. Pero, bueno, sí que me faltou o mellor por certo sector un pouco máis de preguntoiro, por así decirlo. Ese sector non te referirás a No, certos no, integrantes espera. dun grupo de No, WhatsApp. sector me refiero ao sector crítico en xeral de Club Deportivo Arenteiro. Non estou concretizando en ningún lado, non vayades aquí despois a decir cousas que Bueno, non ahora que falamos de dixen. sectores críticos, hai un famosísimo grupo de WhatsApp, pero non é o único, A min constame, a vos creo que tamén, que hai outro grupo de WhatsApp bastante famoso, no que ningún dos tres formamos parte, pero que tamén é unha sección bastante crítica do... Miñas primeiras novas, oiches. Xa che con... Eu, de feito, non estuve en ningún grupo de WhatsApp. Estás aquí falando dos grupos de WhatsApp, eu non coñezo ningún grupo aquí. Eu tampouco. Bueno, Melito, que resultados houve este fin de semana? Houve derrota outra vez do Promesas na casa?
Sí, solo hubo bueno, houbo máis porque a canteira tamén xogou, evidentemente, pero bueno, por ver os resultados da canteira, pois tedes aí as publicacións que sube a Gran Marta, a CM de Club Deportivo Alenteiro, aí nas redes sociais, co fai de luxo. É certo, Eh, ora que mencionas o de Marta, menuda contraprogramación nos fixo o luz pasado ao acabar o directo. Aos É 5 verdade. minutos puxo ollo e seguimos esperando. seguimos agardando, porque a verdade é que non sei, a mí me puxo moi nervioso nese momento, xa me vía cos cascos postos outra vez, de dicir, no, bueno, Eu que é isto? teño que dicir que estaba adentrándome na cama cando tuve a sorpresa ese do ollo de Marta CM do Arenteiro e tuve que dicir que quedei un bo rato pegado ao móvil desgastando o F5, que se suele decir. Hubo aí rumores, non? Dun futbolista, non? Dun centrocampista que, bueno, ali da zona de, digamos, preto da capital, pero parece que non se materializou nada ao final. Non quero Contame máis. non quero entrar tampouco en detalles, pero A ver, non sei. se cadra hoxe a partir das 22:30 hai anuncio. Pode ser, Veremos. non sei. Algo hai por aí, bueno, vos sabedes máis que a min esta vez. Ten que... No, digo porque é hora que vai acabar o bar da cantina. No, algo ten que haber. Algo ten que haber, veremos. Sabes cousas, Carlos, sabes cousas. No, Bueno, a verdade que fala máis digamos, como dixeche tú antes, creo que dixeche o deseo ca verdade en sí. Bueno, pois nada, podemos ir xa zanxando o programa de hoxe, máis ou menos estamos aí no tempo que agardábamos, pasándonos un pouquiño, pero bueno, comento vos o tema que estaba falando, do tema dos resultados. O Alenteiro feminino descansou este fin de semana, e bueno, pois non houve partido, seguimos co filial que, bueno, pois tamén nos deu pois outra derrota tamén, non? Este fin de semana un pouco gris en canto a Club Deportivo Alenteiro, e bueno, caeu por 1-3 na Uceira contra o segundo clasificado, o Alerta Navia, e bueno, isto fai que siga aí pretiño dos postos de descenso. De feito, houve aí un duelo este fin de semana entre o antepenúltimo e o penúltimo, do Mallo e Milagrosa, gañou o do Mallo, colócase con 7 puntos, e Alenteiro B con 20. Estamos aí a 3 da queima, e precisamente pa semana visitamos nós o campo da Milagrosa. Entón, pois, un partido que vai ser complexo para os rapaces de Mar, pero que seguro que sacan adiante, porque vai ser primordial para conseguir esa salvación. Así que nada, moita sorte o Alenteiro Promesas para ese encontro. Exactamente. Pois nada, non sei se queres comentar algo máis. Eu, pola miña parte, pois comentar que o que quería comentar, que non ten nada que ver con Club Deportivo Arenteiro, é que recientemente descubrín vos seguramente xa coñeciades, pero eu veo aquí un colega meu que traballa aquí en Londres, e veo aquí a semana pasada. Bueno, está basado aquí en Londres, pero traballa de súa casa, pero ás veces ven aquí, e comentoume que hai unha plataforma para ver os partidos de Preferente, completamente gratis, que se chama tv.gal, as dúas con is, T2is, V2is.gal, e aí podese ver toda a Preferente, por se alguén lle interesa, pois que vai aí. Teño curiosidade por ver o Montañeros, o líder do Grupo Norte, que ten aí Seica un dianteiro que é a hostia. Igual había que buscar por... Pois podes velo por aí perfectamente. Aparte con moi boa calidade, que me sorprende que teña tan boa calidade. Pois se botarei un ollo. Todo que sexa aí fútbol galego a tope, pois benvido sexa. Ibas dicir algo do Bigote. Sí, nada, eu só espero que o Bigotes me dé unha alegría, que levo unhas semanas un pouco tristes,
Entonces, bueno, xa me diu varias outro día no peche do mercado, pero necesito ocupar este lugar vacío que me dejó el corazón, por así decirlo. Na rolda de prensa el non descarta que haxa máis incorporación na rolda de prensa que fixo pos mercado. Entón, pois, sumamos eso ao mensaxe da conta do clube e, bueno, pois, un central polo menos, e se ven alguén máis, pois, como dixen antes, benvido sexa. Que credes que sería outro perfil que está buscando? Medio centro, quizáis? Pode ser, sí. Eu non sei por que penso que nos fai falta ou agradecería moito un 9. Un 9 Outro máis. Sí, pero bueno, recoñecendo que na xencia libre o gol... Claro, é que dianteiros ahora mismo, o ano pasado tocounos a lotería con Cristian Santos, pero Eso mismo. non sei, eu vexo máis unha chegada dun medio centro, quizáis. Un 8, mellor, pero bueno, non sei. Veremos con que nos sorprende o Bigotes e que seguro que o vai facer de luxo, unha vez máis. E nada máis, Darío. Ata aquí un pouco o bar de hoxe. Exactamente, ata aquí foi o programa de hoxe, o programa completillo. E nada, verémonos o sábado por aí, entonces. Digo eu. A ver que con que nos encontramos. Pois nada, gracias a todo o mundo que estuvo hoxe por aquí, un programiña post-asamblea e post-derrota, pero seguro que a previa dunha gran victoria deste sábado en Espiñeiro. Por certo, espera, antes de que remates, teño que mandar aquí un mensaje ao Argimiro que outro día jodeume moitísimo na asamblea, xa vos pasarei que teño clip sacado, de que cando falaban da posibilidade de levar o equipo a algún outro lado, ou que fora, saliu a lindeza o noso presidente de decir teño escoitado que andí por aí, a ver se van levar o equipo a Albacete. Eu dicindo para min, Albacete, falasme de hora de Albacete, Argimiro, deixoume noqueado nese momento. Así que imaginaremos. Ahora sí, xa che dou paso ao remate do podcast de hoxe. Pois nada, vémonos como sempre, donde Milito? Na cantina. Gracias. Chao, viño. Chao.